Duas mil persoas dos Concellos do Carballiño, Maside e Punxín serán convocadas o próximo martes a un novo cribado poboacional. Medio Ambiente estudará co Concello do Irixo posibles fórmulas para habilitar vivendas de promoción pública no municipio. O Instituto de Estudos Carballiñeses programa unha ruta do románico no Carballiño e o Ribeiro para época estival, dividida en tres etapas. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Hoxe a comarca do Carballiño rompe a tendencia alza dos últimos días e rexistra unha baixada de casos activos, 10 menos ata os 170. O Concello do Carballiño baixa en 6 casos ata os 109 e o Concello do Irixo queda libre de casos de coronavirus. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 170 pola baixada que se produciu no Carballiño e en menor medida noutros concellos. Nesta vila hoxe os datos baixan en O ata os 109, seis casos activos menos kaunte. Se nos fixamos nos novos contaxios producidos nos últimos 14 días, a cifra é algo máis alta que onte, son 104, un máis. O seguinte concello da comarca con máis casos é o de Maside, que sobe un caso, ata os 24 e despois Boborás vais a dos 14 casos activos de onte os 11 de hoxe San Cristobo de Cea sobe un caso establece sen os 14 contasiados San Amaro mantén 4 contasiados Punxín mantén 5 Piñor conta con dous casos e Beariz vais a un caso para contar cun contasio. O Idixo deixa de ter casos activos, polo tanto, é agora mesmo o único concello da comarca libre de coronavirus. Duas mil persoas dos Concellos do Carballiño, Maside e Punxín serán convocadas o próximo martes a un novo cribado poboacional. O objetivo é a procura de detectar casos asintomáticos e coñecer mellor a situación epidemiolóxica destes concellos, onde o contrario da tendenza xeral da provincia o descenso ou estabilización veñense incrementando as tasas de incidencia nos últimos 14 días. O Carballiño ten a día de hoxe 109 casos activos, multiplicando por 12 a súa incidencia dende o 1 de xaneiro, data na que contaba Tansó con nueve casos, en ningún caso, de Maside. e Punxín, que hoxe teñen respectivamente 24 e 5. A situación do Carballiño preocupa especialmente pola súa evolución crecente pese ás medidas restrictivas adoptadas, o que xa deu lugar a un cribado anterior realizado o pasado domingo, no que se detectaron 14 casos activos asintomáticos. Unha alta taxa de positividade pese a que só participaron o 65,2% das 2.000 persoas citadas. Os veciños se veciños ciñas seleccionados aleatoriamente serán convocados por mensaxe de texto nas vindeiras horas para acudir en horario de tarde o pabillón deportivo Paco Chao, onde tamén se realizou o cribado anterior. O sistema elixido para esta mostrase será unha mostra nasal para a realización dunha PCR. Seguimos moi preto a evolución dos contagios no Concello de Leiro polo brote que se produciu na residencia de ancians. O se resistra unha importante baixada de 23 casos activos para establecerse nos 30. O Concello de Ribadavia tamén baixa, cun caso menos, e oxe ten 26 declarado no xe de Leiro que afectaba a case todos os residentes e os 15 traballadores, continua a remitir o con datos moi positivos. O número de afectados no Concello con especial incidencia en este brote baixa o xe do total de 53 casos. A día de onte, os 30 que ten se son 23 menos. Ribadavia presenta o 26 casos activos, un menos que na xornada de onte. O Concello de Melón baixa dos 10 casos os 7 contasiados. Os demais Concellos manteñen as mesmas cifras. 100 de manteñen ose 5 casos activos, avión 7 e Arnoia 3. Carballeda de Avia conta con 2 casos de coronavirus e Cortegada cunso caso. Castrelo de Miño mantén tamén un único contaxiado. E temos cifras menos malas tamén a nivel xeral. Galicia resistra hoxe 874 novos contagios de coronavirus, unha cifra menor dese millar diario que resistrabábamos nas últimas semanas, o que fai que tamén o número total de casos activos hoxe pois descenda ata en 600 menos. Nas últimas 24 horas, a comunidade de galega conta con 874 positivos novos de coronavirus, facendo que restadas as altas, os datos totais pasen os 21686, baixando a cifra con respecto a onte en máis de 600 casos. A presión asistencial descendeu tamén, o sea, catro persoas máis nas unidades de cuidados intensivos ata os 251, pero temos 32 ingresados menos nos hospitais ata os 1.038. Na área sanitaria de Uren, Severín e o Barco de Valdeorra resistrase unha xornada máis de descenso e xa vai unha semana contamos con 112 contasios novos. Restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 152 casos, a maior baixada dos últimos días ata os 2.000 578 casos totais Os hospitais o se amosan eh, certa preocupación na unidade de críticos contando con 3 ingresados máis ata os 18 e pola contra o nivel das hospitalizacións na provincia vai saliseiramente en dúas persoas menos hospitalizadas ata as 154 Sanidade notificou nas últimas 24 horas o falecemento de 30 persoas tres delas en Ourense. A vacina fronte ao coronavirus xa chegou a máis de 1.800 profesionais dos centros sanitarios. Ose continuou a campaña, mañá e tarde, no Hospital de Ourense. Ata a xornada de onte, 1.839 traballadores dos centros sanitarios de Ourense contan xa coa segunda dose da vacina fronte ao COVID. Durante toda a xornada de hoxe, seguiron administrándose doses no Hospital Universitario de Ourense para o personal de primeira liña e de atención primaria para rematar coa campaña. A próxima semana iniciase a fase 2 coa vacinación do resto de profesionais dos hospitais. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, sinalou que a próxima semana semana chegaríase o 95% de vacinación con dúas doses nas residencias de maiores. Prevese, ademais, finalizar a vacinación do persoal sanitario de primeira línea o 15 de febreiro. A finais do mes de febreiro será a quenda do seguinte grupo, traballadores e usuarios dos centros de día e persoas maiores de 80 anos. Por suposto, seguimos a vacinar, con maior ritmo que nos permite o número de doses que se nos entregan por parte do Ministerio de Sanidade. Canto máis doses, máis vacinas. Canto máis doses, menos tempo en inmunizar. Estamos preparados para vacinar a toda a población galega en función do número de doses que se nos trasladen. Nunca diremos que non a unha vacina e sempre nos comprometeremos a dispensalas en tempo real según son recibidas dado que unha vez finalizada a segunda dose dos sanitarios e unha vez finalizada ou iniciada as doses do personal sociosanitario dos centros de día e dos servicios de atención ao fogar, empezamos cos maiores de 80 anos, a población diana ten que ser en o número de vacinas que recibimos en función dos maiores de 80 anos que representan o 8,3% do total da población de España no que se refire a maiores de 80 anos, como digo anteriormente. A todo agora estivemos recibindo no entorno do 5,5 ou 5,6% de vacinas. Necesitamos recibir no entorno do 8,2 ou 8,3% de vacinas que se distribuían ás comunidades autónomas. Dende mañana las empresas podrán comunicar asunta de Galicia o cambio de ERTES en necesidad de, de tramitar un nuevo expediente. Deste de modo, a administración autonómica facilita que os empresarios con traballadores en ERTE poidan adaptar os seus expedientes ás cambiantes medidas sanitarias aprobadas en cada momento polas autoridades. As empresas poderán trasladar a Xunta o cambio na situación dos seus traballadores sen necesidade de iniciar un novo expediente, o que permitirá máis asilidade para que o goberno do estado proceda aos pagos das prestacións. Mediante este mecanismo, basta con que os empresarios aporten a data de efecto do cambio, os centros e persoas afectadas e os justifiquen coas novas circunstancias que son de coñecemento dos representantes dos traballadores. A nova tramitación acompañarase dunha campaña informativa que dende hoxe mesmo desenvolverá a Consellería de Emprego e Igualdade en contacto cos asentes tramitadores dos expedientes de regulación de emprego, tales como asesorías ou os graduados sociais. A valedora do pobo admite a queixa da Plataforma Galega de Comercio Ambulante contra 90 concellos por suspender as feiras cando a sanidade sí si as permite. A valedora do povo comprometese a estudar o caso deste incumprimento do Diario Oficial de Galicia por parte de 90 concellos que tomaron a decisión de suspender a feira estando autorizadas por sanidade. Tras diversas xuntanzas cos concellos que seguen anclados no non, din que dende a plataforma se ven na necesidade de solicitar amparo institucional para defender o que aseguran que é o dereito ao traballo. Exixen que lles deixen traballar a máis de dúas familias galegas que viven da venda ambulante, cumprindo as restricións sanitarias impostas. Aseguran que a situación xe está a provocar unha desolación económica nunca vivida. O non ter decretado o peche da súa actividade por sanidade non teñen asudas específicas para o sector, mantendo o pago de impostos por 30 días e obrigándose a non traballar 10. Entre os concellos da nosa contorna que aseguran que non cumpren coa normativa está o Carballiño, Castrelo de Miño e Cortegada. Pola contra, os que afirman que si cumpren co Diario Oficial de Galicia son Avión, Carballera de Avia, San Cristobo de Cea, Rivadavia, Maside e Piñor. A presidenta da AMPA do Centro Vila do Arenteiro lamenta que por terceira vez non se conseguirá aprobar a xornada única para os seus alumnos. O Centro Educativo Vila do Arenteiro non conseguía na votación da pasada semana a aprobar a xornada única a falla de oito votos para chegar a porcentaxe que xis educación. A presidenta da Asociación de Nais e Pais de Alumnos, Sofía García, explicou non xose que, a pesar de contar cunha maioría, 90 familias a favor e 33 en contra, faltaban oito votos para chegar a porcentaxe mínima do censo que xise a consellería para conceder o cambio de horario a xornada única. Considera Verán que nesta votación, a terceira que realizan no centro, houbo menos opcións de voto pola situación sanitaria. Xa non é a primeira vez que, que facemos estas votacións, eh, con esta AMPA eh, xa é a, a terceira. E, bueno, nas tres ocasións os resultados foron sempre similares, eh, o sí sempre gana por unha malloría moi importante, triplica o, o non, pero o que non acabamos eh, nas tres ocasións foi esa maioría cualificada que pide, ese 58% do censo, bueno, pois porque a xente que, que ven a votar non é a suficiente. Non? En este caso, este ano, o resultado foi eh, de 90 votos eh, a favor e, uh e -huh. 33 eh, eh, que non eh, claro, que eh, faltaban oito votos para o sí, non? para cadar ese 58% cento do censo. Este ano había moito máis inconvintes, pois polo, pola situación que estamos vivindo e demais, e, pero bueno, non se nos permitiu pois, pues, o voto telemático, delegar o voto, o voto por correo, bueno, outras alternativas que o millor en outros centros se permitiron e, e bueno, pois seguimos eh, pois co, co horario que tiñamos a motivación de cambiar o horario. Ademais, consideran que a situación actual é a máis propicia para a implantación da xornada única, que reduciría o contacto dos alumnos ou evitar os desplazamentos do mediodía. Sofía García reseñou ademais as opcións de actividades extraescolares coas que conta o centro, ainda que polo de agora están paralizadas. Eh, bueno, eh, a, a situación eh cambiou, non? De cando íbamos no socole á hora, eh pois os nenos eh teñen moita actividade eh eh teñen as súas actividades e e demais pola tarde. Entón, eh a a maioría das familias pois sempre di que a hora de conciliar, non, se si os nenos van a mañá pola a, pol, ao cole, non? toda a maña ao cole, chegan á súa casa e, e poden descansar, bueno, pois, cando comezan as actividades extraescolares ou o que sea, eh, pois, a, pois levan esos deberes feitos ou descansan, bueno, que é como máis eh, relaxado eh, para os nenos. Eh, si sí, é certo que, que neste, ademais neste momento que estamos vivindo, pois eh, é máis necesario todavía que, que, que a todo de agora, porque eh, bueno, o ir e vir o cole e, e volver a ir e, e demais, bueno, pois sempre trae, un, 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 un bueno, supón máis perigo, non? Os premios Antón Losada Dieguez no Carballiño contan nesta edición con 47 obras, 30 obras de literatura e 17 de, de investigación e ensayo. O pasado 31 de xaneiro pechou oficialmente o prazo para presentar as obras a concurso do Premio Antón Losada Dieguez. Na edición deste ano e unha vez rematado o prazo, a relación de obras participantes quedou en 47. 30 optarían o Premio de Creación Literaria e 17 o de Investigación e Ensayo. Lembramos que este premio, cusa Secretaría Técnica corresponde y este ano o Concello do Carballiño, ten unha contía de 12.000 euros, un premio de 6.000 euros euros no ido da creación literaria e outro da mesma cantidade no de investigación e ensayo. O 24 de abril é a data na que os nove membros do surado se reunirán para tomar a súa decisión sobre as obras premiadas. O Instituto de Estudos Carballiñeses programa unha ruta do románico para o Carballiño e o Ribeiro na época estival e estará dividida en tres etapas. Esta actividade levarase a cabo sempre que as condicións sanitarias o permitan de xeito inicial a súa programación e de unha ruta para ser levada a cabo en tres etapas pola gran cantidade de, de puntos a visitar. A primeira ruta comezará na Ponte Medieval do Carballiño e pasará por diversos puntos da contorna, adentrándose en Boborás para rematar en Santa María de Subencos. Algúnas das paradas son restos románicos, igresas, pazos ou bodegas. A segunda ruta terá comezo en San Fidobar pasando por lugares como a Partovia, Mesego, Arcos e diversos puntos das parroquias de Maside para chegar a Tapunxín. En total visitaránse 29 puntos, entre os que destacan o Pazo de Pardo Bazán e numerosas igresas e capelas. A terceira ruta sairá da igresa de San Facundo e rematará en San Cristobo de Cea, e a máis curta con apenas 11 puntos de visita. As persoas interesadas en participar poden enviar os seus datos nome e apelido correo electrónico y teléfono móvil para incluirlas en una lista de candidatos. Hay que enviarlo o enderezo ideacarballino.es. Medio ambiente, vaya a estudiar con cello de distintas fórmulas para habilitar viviendas de promoción pública en ese municipio. Neste sentido, o alcalde Urensán trasladoulle o seu interese por incrementar o actual parque público residencial do municipio, vencesa a través da promoción de novas construccións ou pola vía da rehabilitación. Ángeles Vázquez referiuse ao Fondo de Cooperación de Apoio a Entidades Locais de menos de 50.000 habitantes para ofrecerlles préstamos en condicións favorables. Ademais, lembroulle tamén o rexedor que nas próximas semanas publicarás unha nova convocatoria de asudas para a rehabilitación dirigida dirixida neste caso a concellos de menos de 20.000 habitantes, tendo en conta que no caso de Irixo existen varios núcleos rurais en situación de abandono total ou parcial, a Consellería explicoulle que a opción de rehabilitar inmobles e edificios xa existentes parece adaptarse a súas necesidades actuais. Hoxe en Badal Televisión ofrécelles despois deste informativo unha reportaxe sobre Juan Valcárcel, pintor e docente no Carvalliño. Badal, Televisión ofrecelle esta noite unha reportaxe especial na que Juan Valcárcel, pintor e docente no Carballiño, nos abriu as portas da súa casa para chegarnos aos seus inicios profesionais. Neste espazo, coñecemos da súa man como deixou os seus estudos de dereito para iniciar os de Belas Artes e como a súa profesionalización o levou por diferentes partes de España e Europa con exposicións individuais. A los 11 años yo vivía en La Coruña y mi madre me tenía mucha afición a dibujar. Y entonces mi madre me llevó a unas clases de, de pintura en, en, una, en una especie de obra social que tenía la Caja de Ahorros de La Coruña y Lugo, que es uno de los inicios de Abanca, y ya se ha hecho beu. Y ahí empecé a, a aprender la, la técnica básica con 11 años. Algo de pastel, dibujo, algo de carboncillo, no óleo. Óleo al cabo de año y medio, a los 12 o 13 años, eh, como me gustaba mucho y tenía mucha afición por el tema, me llevaron con un, con un pintor ya mayor que tenía unos 80 años, que se llamaba Aurelio de Lombera, era un pintor hiperrealista de La Coruña, muy conocido en esa época con obra en, en, en bastantes museos de España y de Europa. Y, y tenía, daba clases particulares y allí durante dos o tres años, ahí él me enseñó la técnica de... la técnica básica de la pintura de la pintura al óleo. Juan Valcárcel aproveitou este momento para deixarnos entrar o seu estudo, onde teñen orixe as obras que máis tarde ven a luz. En concreto, podemos ver en primicia a súa última peza, un cadro de máis de tres metros que representa a orixe desta terra do Carballiño, unha feira con seus oficios tradicionais. Esta obra, esta obra que, que, que tenemos aquí es una obra muy grande, mide tres metros sesenta por 1,50. Es una obra que lleva desde el momento en que empecé a hacer los primeros bocetos, esos que vimos a lápiz, eh, deben llevar entre unos 5 meses aproximadamente hasta este punto en el que estamos. También es cierto que estoy operado de la cadera desde hace dos meses y medio y eso hace que no pueda, que no pueda pintar más de media hora de pie y luego media hora sentado y luego tengo que tumbarme aunque voy bien pero no se puede no se puede estar pintando y aquí hay que pintar mucho de pie eh, esta es una obra que está hecha para un sitio concreto que ya hablaremos el día que se coloque en ese sitio si llegamos ahí eh, dónde es y cómo es se llama Afeira 12 a 6 es una un un título que se lo puso en Facebook un amigo, eh, José Luis Diz, y, y le quedó de título porque es talmente el título que le que merece. A concelleira socialista de Castrelo de Miño vai a entregar os hostaleiros deste municipio as retribucións que recibe polos plenos e polas comisións. Dende o Partido Socialista de Castrelo, vista a situación que está a atravesar os sectores económicos a raíz da pandemia, creen que todos debemos colaborar na medida das nosas posibilidades. Por iso, dende a agrupación, queren asudar humildemente de xeito desinteresado, aportando a todos os establecementos hostaleiros do Concello o importe percibido polas asistencias que a única Concelleira recibe de plenos e comisións. 100 euros por cada asistencia. E isto dende suño do ano 2020 ata actualidade a repartir proporcionalmente entre todos os hostaleiros. O abono de ditas cantidades a concelleira inda se encontra en estado de tramitación, mais no momento que se fagan efectivas, nin que serán entregadas presencialmente os seis establecementos hostaleiros do Concello de maneira proporcional. Dende o Partido Socialista consideran que esta aportación, pese a ser probablemente insuficiente para ayudar a este sector es sumamente necesaria y e que por eso fan extensible esta iniciativa o resto de concelleiros de la Corporación Municipal. En oído deportivo, o arenteiro soga sábado contra o estradense e de nuevo va a optar por lo campo da regueiriña debido o estado actual do espiñedo. O Arenteiro prosegue con ganas de gañar a pesar do resbalón da pasada semana fronte ao Atios. A primeira derrota da tempada esta fin de semana tocaría partido no campo local, pero dadas as consecuencias da filtración de auga no campo, o encontro celebrarase no campo da Regueiriña, en Barbantes. Maña sábado mediránse ambos equipos a partir das 4 e 4 da tarde e poderá seguirse o encontro de Seito Online. Esta fin de semana teremos unha baixada das temperaturas no carballiño maña sábado un grado de mínima e 9 de máxima e o domingo 0 grados de mínima e oito de temperatura máxima maña sábado teremos os ceos sobre todo pola maña con precipitacións a tarde estará máis tranquila o domingo teremos intervalos nubosos pola mañaá Ainda podremos ver algo sol pero a tarde estará máis cubberta e con choivas a semana vai a comenzar e continuar tamén con máis precipitacións e con ceos cubertos e cunha suba, sobre todo nas temperaturas mínimas, 6º e 10, pola outra banda, polas máximas. Notarase bastante tamén esa baixada das temperaturas en Rivadavia para esta fin de semana. Maña sábado 3 graus de mínima e 11 de máxima e o domingo 2 de mínima e 11 tamén de máxima. Ceos que estarán tamén principalmente cubertos, sobre todo o sábado pola mañá con precipitacións e o domingo pola tarde tamén con choivas. E chovendo vai a comezar tamén a semana en Rivadavia e tamén con súbanas temperaturas, sobre todo nas mínimas, que chegarán a os 8 graos. Máximas liseiramente tamén máis altas, chegarán os 12 graos de temperatura. Fin de semana novamente pasada por auga, así que o mellor que podemos facer pois é quedar canto máis na nosa casa. E seguir vendo Badal Televisión agora que rematamos este informativo, imos ofrecerles esta reportaxe sobre o pintor e docente do Carballiño, Juan Valcárcel, non a perdan e se queren estar informados en todo momento durante esta fin de semana, xa saben tamén o que teñen que facer a chegarse ata nosa página web www.badalnovas.com ou tamén poden facelo na nosa página de Facebook que pasen unha moi boa fin de semana ata o lunes.